O ponteareán Álvaro Pino é un dos mellores ciclistas españois de todos os tempos. Viviu o seu momento de gloria no ano 86, cando gañou a Volta, pero sempre estivo nas mellores fuxidas das grandes citas internacionais. Como director deportivo é un referente, pero como se desenvolverá don Álvaro ante a tirada raíña dos viños? Que comece a cata a cegas. Moi ben, Álvaro, aquí temos o viño prometido no que quedáramos de tomar, pero como ves, vamos, ten un pouco de truco. Ten un pouco de truco. Non vai a ser tan fácil. Non sei a proba que me vas a someter, pero... Bueno, vamos a tratar de adivinar que viños hai tras estas botellas negras, ¿vale? Sinxelo, sinxelo. Bueno, sinxelo para ti. Para un home como a ti, isto é sinxelo. A mí sinxelo pode decir desarrollo, subir por onde podo subir é con que desarrollo, pero isto xa máis complicado. Eu sei distinguir se me gusta ou non me gusta, ou me gusta máis ou me gusta menos, pero xa... Eso xa bastante. Bueno, vamos a ver, vamos a ver que nota me vas a dar ao final. Moi ben, pero antes gustaríame saber tamén un pouco como é a túa relación co viño. No mundo do deporte, cando competías, bebías algo de viño, non? A min sempre, é verdade que sempre me gustaba, é dicir, pola noite, evidentemente, que era a cea que facíamos, pola mediodía non facíamos comida, porque tocábamos estar encima da bicicleta, non nos deixaban tomar máis alá de unha copa, dúas a veces, pero a min sempre me gustou, sí. Moi ben, pois vamos a facer este pequeno xogo. Mira, trouxemos un antifaz, vale? Vale. Para que ti o coloques e vamos a servirte 3 viños e tes que adivinar fácil cale blanco e cale tinto, vale? Bueno, a ver, a ver. Moi ben, voucho dar os viños na man, deixame a tua man, aquí tes o primeiro dos viños. Primeiro, penso que o máis recomendable é que... O primeiro creo que sei que é. Cheires os 3 e despois decidas... O segundo creo que tamén. E este é o terceiro dos viños. Hai 2 tintos e un branco. Telo claro? Sí. Moi ben. O primeiro creo que é un tinto. Correcto. O segundo creo que é outro tinto. E o terceiro blanco, non sei. Este é o resultado. Primeiro viño, este tiña segundo duda, viño, tiña duda. terceiro Aquel viño. clarísimo que me cheiraba tinto fijo, pero este non... É que non é tan fácil, non é tan fácil. Sí, pero además é que é un pouco, cheirame un poquinho afrutado. Claro, aparentemente... Cousa co tinto non cheira. E ahora vamos a complicarlo todavía un pouquiño máis. Temos aquí 5 cartelas que corresponden coas 5 denominacións de orixe vitivinícolas que temos en Galicia. Rías Baixas, Ribeiro, Ribeira Sacra, Monterrey e Valdeorras. Recorda entón, Álvaro, que ahora sí podes probar os viños e do que se trata é de que unha vez teñas claro ao final cal é cada un destes viños, escolles unha cartela e colócala na súa caixa. Vale? Perfecto. Oye, si non acerten o de antes, ahora bueno, é máis complicado. Sí, bueno, esta non é fácil, non é fácil. Eu creo que este, penso, estou entre este e Ribeiro, porque os Ribeiros agora, pero eu diría que Rías Baixas. Vamos co primeiro dos tintos. Este seguramente, este viño é dunha zoa que moi probablemente gustaríache recorrer en bicicleta. Escarpada, alta montaña, dura... Non sei. Ben, esta seguramente é desas que non che gusta recorrer en bicicleta. Sol duro, caendo a pleno, moitas horas de sol ao cabo do ano, ao cabo do verán. Viño seguramente máis maduro co anterior. Este non... Si este, que non me sona moito, e non teño moito control deste viño, pero dame a impresión de que é Monterrey. Pero non sei. De acordo, imos resolver entón. O branco dixeches que era un Rías Baixas. Un Rías Baixas, que non sei si... E efectivamente, como podes ver, é un Rías Baixas. O segundo dos viños dixeches que era un Ribeira Sacra. Non sei se é. E efectivamente é unha mencía da Ribeira Sacra. O terceiro dos viños, tinto tamén, dixeches que era un Monterrey e un Valdeorras. É unha mencía da zona de Valdeorras. A Pino dáselle mellor probar o viño que adiviñar polo nariz cos ollos vendados. Tua sogra pode estar orgullosa. Un pouco máis acerto aquí que
que se era distinguir blanco e tinto? Creo que estuvo fantásticamente, porque acertaches 2 de 3, e a verdad, isto é unha proba onde isto é complexo, non? Desde o meu punto de vista... Pensei que non iba a acertar, pero bueno. Poñemos moita menos proba. mal. Sí. Así que nada, se te parece, brindamos cun dos viños. Pues nada, eu brindo con tinto. Estupendo, polos viños galegos. Polos viños galegos.